Señoras e señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Unha Voltas co Prato moi especial porque hai exactamente 365 días, o 4 de xullo do ano pasado, comenzábamos esta fantástica e maravillosa aventura. E seguimos aquí porque... Seguimos aquí, moitísimas gracias, compañeros, por esa música tan maravillosa. Tamén vos, os que estades facendo o programa detrás das cámaras, sodes maravillosos e maravillosas. E grazas aos que nos ven desde a casa, porque todos os días nos aportan algo máis e todos os días temos receitas maravillosas. Grazas a vos. Esperamos seguir outros 365 anos. No, días, polo menos. En calquera caso, xa sabedes que nos tedes que seguir nas redes sociais, @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días durante todo este ano que levamos de A Voltas co Prato. E hoxe ao ser un día moi especial, como se celebran as cousas en Galicia? Pois dunha maneira moi especial, con churrasco. Como se van a facer? Churrasco de toda a vida. Churrasco, aí está, bailando con churrasco. Eu creo que é o momento xa xusto para que entren bailando os cociñeiros. Que pasen, por favor. Begoña e Xulio, un aplauso para eles. Bailando, A ver, espera. Querémola outra vez, compañeros, por favor. Vamos soltar a de churrasco para que bailen Xulio e Mar Begoña. Venga. Vamos. Aí está, Xulio. Mira. Bueno, que realmente estamos encantadísimos. Empeza ben a festa, Empeza moi ben a festa. Estamos encantadísimos de compartir con vos todas as tardes. E eu dicía que hoxe vamos facer algo especial, vamos facer grella, pero exactamente non vai ser churrasco todo o que imos facer, non? A ver, contádeme. Empezo eu? Sí, empeza ti. Bueno, por nada, eu vou facer unha costela barbacoa. Vale. Cun unha salsa así, con refresco de cola. Como? Espera. Con licor café. Espera. Vas facer unha salsa caseira? Unha salsa caseira, claro, para pintar a costela. Barbacoa. Sí. É unha... Vamos a acompañar cunha pataca. Unha pataca así un poquinho especiada. Vale. Ti, Xulio? Pois eu non. Eu tampouco vou facer churrasco, eu vou facer uns espetiños. Hola, que guai. Espetos. Despois do churrasco e a costela, o que máis se come é o polo a grella, non? Pois entón eu vou facer uns espetiños de polo, con un poquinho de criollo, un choriciño, un pouco de verdura para poder limpar conciencias. E nada máis. Bueno, pois falamos de que é un día especial. É un día tamén moi especial para a nosa convidada, que eu creo que nos vai traer algo máis ou menos parecido ao que temos nós aquí. A ver que nos trae Eli de New York. Boas, happy 4th of July. Feliz 4 de xullo. Chamame Eli, son de Nova York. Levo 10 anos aquí en Galicia. E hoxe quería comentarvos como celebramos o 4 de xullo. Alá. Normalmente é un día para xuntarse coa familia e cos amigos. E facemos unha barbacoa al aire libre. Comemos hamburguesas e salchichas. E non pode faltar as guarnicións. Figas de millo a brasa, ensaladilla, ensalada de col. E de postre, tarta de manzá ou de cereixa. Tamén oxeados. E moi importante, a miña parte favorita son os fogos artificiais a noite. Pois nada, estou desexando probar as delites que me teñen os cociñeiros ou fogóns e vémonos pronto. Adeus. Atención, que galego máis americano, como mola, Sí, Como mola. Vamos a dar xa nos un aplauso antes de que veñera. Un aplauso porque o mereces, Eli, e moitísimas grazas por estar hoxe connosco aquí. Pois eu creo que temos churrasco ao estilo americano, churrasco ao estilo galego. A ver cal sae mellor, imos alá, cociñamos churrasco con Begoña Vázquez. Veña, marchamos. Eu teño churrasco de ríos. Ti tes churrasco de ríos, vale. Mira, vouche enseñar A ver, a contame. costela que vou asar. Mira. Ya! Ves? Que cacho costela marboa. Mira, Galicia, mira. Que bicho é este, Que Está bicho un pouco de galego, churrasco, ves? Eso é a costela, non? Vouche marcar, A ver. para que o sepas. A ver. Un culler de madeira para A que non ver. te manque. Este cacho de aquí... Toca aí, rasca. Este é o marbo. Rasca. No, Rasca. rasco che copado. Moi ben. Madre mía. Que estamos ca comida, non xogar ca comida. Vale, non xogar ca miña costela, que está moi cotizada. Mira. A ver, veña, como vas facer ti a costela? Vouche ensinar. Vou a cortar primeiro en 2 trozos, vale? Ajá. Ves que esta costela é perfecta, porque Guau. é a parte... Ten carne, Sí. pero é a parte así que é un pouquiño máis planiña, pasar, entonces mallada. Mañana. Ten que ter tamén un pelín de grasa, Ten que ter un pouquiño de grasa para que sexa perfecta a costela, non? claro. Vale. E pois cociñada no punto. Vale, e Perfecto. como vai ser? O sea, como vas cociñar ao punto? Quer dicir, como vas facer? Mira, vou a meter en papel de aluminio. Vou a cociñar así. Como vas Vou meter botar en papel? sal. Vale, meter en papel de aluminio. Sí, vou a meter en papel de aluminio. Para que, mira, vouche explicar, para que me faga unha cocción, primeiro vou facer en 2 coccións. Para que decir? Primeiro, vou a adubar así,
vale? Vale, Begoña, pero vale meter en papel de aluminio para que para poñela na grella. Claro, vou a meter na grella en papel de aluminio. Pero na Pero que grella ou no? pasa? Pero na grella ou no? Na grella. En donde? No, grella, En donde na grella? vou meter na brasa, directa. Vai Vale directa. meter na brasa. Sí, mira, voulle poñer doble de papel, así. É que a xente da casa non o viu, pero temos grellas novas no Voltas co Prado. Temos unhas grellas maravillosas, Mira unha que por pasada. cociñeiro, Unha pa cada, Non escatimamos, fixadevos, unha por cociñeiro. A ver, Unha vas pa meter cada, eso, non vas meter. Mira, Sí, sí, mira que mira. grella, Galicia, mira que grella, Galicia. Que preciosidade, Isto a mí non me vai facer falta. Ala, ti xo deixei no chan, pero non o vai usar. Isto non vai facer falta. Esta Entón- rapaza está fatal, Sí, home, sí. A Mira, ver. e agora vou no abrir, aí. Vou abrir a brasa. Ostras. Ves que a brasa está aberta? Sí, sí. E vou na enchufar aí, por debaixo. Vale meter aí. Vou na meter aí. Entón vou na asar así, directamente no papel de aluminio, na brasa. Pero decías que non ias asar ao 100%, non? No, voulle dar uns 15 minutiños de precocción e por vamos ir facendo unha salsiña barbacoa para pintala na segunda cocción. Bueno, pinta moi ben o asunto. Vamos deixar a Begoña Vázquez traballando co seu e marchamos con Xulio Brasas Mato. Home, Brasas. Eso me gustou moito. Moluche, moluche. Ti vas facer un pouco estilo americano, Estamos casi, facendo uns espetos, mira, Uns espetiños, un con estilo americano. poliño, Ben, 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 pemento, ben, ben. un poquinho de chourizo de carne, un poquinho de criolliño tamén. Vale, vale. Vou facer un par deles porque son bastante completos, como xa teño un aquí botado, como poder ver. Sí, sí. Fixadevos a grella de Xulio como vai, E agora vou facer un par de Como traballa a grella de Xulio. Ahora vou facer traballa a un par tope de neste vou facer programa, un par de salsiñas para acompañar, vale? Salsas Mira, para acompañar. metinlle polo, pemento, Sí. chourizo de carne, chouriciño criollo, Ostras. más polo, más pemento, e así hasta completar o... Se dis máis é cando gañas ao persoal, sabes? Claro, claro. Cada vez que dis máis é cando o persoal vai alucinando. vas triunfando. Moi ben. Vamos, Guau, que buscando por pasada, aí. Hai que ter cuidado Que de non se pasada. pinchar, porque moitas veces parece que non pincha e o único que pincha é a piel dun. Bueno, eu non o dixen, pero a xente da casa, por favor, que nos chame 664483419, o teléfono da Voltas co Prato, xa sabedes que podedes chamar e comentarnos como utilizades vos a grella ou que facedes a grella, facedes churrasco ou facedes algo máis, porque a nós aquí en Galicia gustanos facer moitas cousas a grella, así que xa sabedes, chamade ao programa e recordade que repartimos 50 euros dunha vez e 50 doutro, hoxe todo na Voltas co Prato, especial terraza, especial churrasco. E creo que chegou o momento de chamar a nosa convidada a ver se lle apetece contar un pouquiño como son as cousas en América comparadas con Galicia. Que pase, por favor, Eli, de Nova York, un aplauso para ela. Hola, Eli, que tal? Como estás? Bueno, estamos un pouco apretadiños aquí todos, pero vamos a intentar facer espacio. Como estás? Moi ben. Moi ben. Estás un Sí. galego, levas a tempo aquí, non? Bueno, levo 10 anos, sí. Falas millor que moitos políticos galegos, Bueno, eu non digo nada. Digo de verdade, falas moi ben, dá gusto xente que ven de fora e que aprende o galego, a verdade que a mí Moitas sempre me fai gracias. sentir moi ben. Hoxe é un día de festa para nós, Sí. porque estamos de celebración, facemos un ano para vós tamén, porque é o 4 de xullo, non? Cando conmemorades a independencia, e quero que vexas o que está facendo Xulio. A ver que che parece, a ver se che parece un pouco americano ou non. Veña, mira, vámonos estou a arrimar facendo uns arrímate Sí. aquí. Como ves, uns espetiños de polo, con chourizo criollo, chourizo de carne normal, uns pementiños, vouche preparar un para que vexas como Aí, preparo. aí. O orde é igual, O orde daros igual. O ideal é que empece a cabe con Dima carne. Non ten boa pinta. Claro, isto é. E aquí o que teño é aceite, allo e perexil, que vou triturar ahora ca batidora e vamos facer un mollo para ir mollando esa Vale. lechuga. Vas facer como o chimichurri, non? No, chimichurri vamos a facer despois. Vas facer despois un Vamos chimichurri. a facer un chimichurri tamén. Vale, vamos a facer vale. un completo hoxe. Eu quero dicirlle unha cousa a Galicia, que seguramente a xente este na casa agora mesmo alucinando, pero quería contarvos que a recenda aquí xa que dá gusto, non? A que cheira ben. Sí, sí, Verdad? sí, Xa sí. está empezando a cheirar un pouco a festa. Xa cheira, Un pouco a festa, claro, xa está a empezando... verán, cheira a a verán. verán. Cheira a verán. Sí, Cheira a de verán. feito temos o sol do verán aquí encima. Sí, está nos Sí. dando o sol de xustiza, o sol de xustiza. Sí. Entón, pues eso, ves? Xa Moi está ben. espetiño listo, botamos un poquinho de sal. Gruesa, a ben. mí para a parrilla sempre me Que gusta guai. que sexa gruesa. Espetadas maravillosas. É unha espetada riquísimas e agora vou triturar que deixen allo, aceite e perexil. Bueno, pues E con deixamos esto a, vamos fritar. deixamos a Xulio triturando e marchamos con Begoña Vázquez a ver como lle vai, vale? Que nos come. Vale, Veña. moi ben. Churrascada de Ríos temos aquí. A ver. Begoña. Hola, que tal? Que tal? Ei, que estou. Ah, depois das brasas. Ala. Por mira, Contalle aquí a Eli, veña. eu teño nas brasas xa a costela directamente. Sí. Botou una así. Vale, Papel, botei Sí, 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 papel de nunca aluminio. o vira. Nunca o vires? Así feito non? E agora estou voulle meter unhas pataquiñas. Vas meter tamén as patacas Esta- envoltas. Patacas envoltas, e estoulle facendo un malladiño
cun pouquiño de allo, un pouquiño de pementa, de perixel, vou botar un pouquiño de pimentón, vale? E un pouquiño de limón. Bueno, é como unha salsa especial, podemos dicir, non? Sí, quedan moi ricas, as patatas xa as teño cocidas. Claro. Ah, cocidas xa. Xa están cocidas, así tarda menos. Ah, espera. Pois non tarda moito, e moitas veces pódese queimar. Vale, a ver, un Desta maneira, segundo. O sea, cocícheles. cocinas con pel, lavadiñas, cocinas con pel. Mire, fixade, ahora? está a xente aí na casa, mirade, fixade, que pataquiña xa cocida. Xa perfecta para meter aí na grella. E agora estou facendo malladiño Maravilla. este, Maravilla. E o mallado que dixetes que levaba allo, perixel, perixel, un pouquiño de pimentón, un pouquiño de zume de limón, que a E pataca cebola quedalle ou moi non? ben. E cebola, acabo de meter un pouquiño de Guau. cebola, Guau. así. E agora o que vamos facer é darlle uns pequenos cortes, así. Que guai. E tamén fixen esta manteiga ao lume. Eches manteiga ao lume? Como se fai manteiga ao lume? por metín o cacharro dentro das brasas e xa salí. Vale, moi Non ben, ten moi máis ben. truco que ese. Moi ben, moi ben. Eli, vos sodes tamén de facer así o que veñen sendo as salsas e tal, ou as salsas comprádelas? Non, todas compradas. Comprádelas, non? Sí, sí, Xa. sí. Nós aquí elaboramos un pouco, somos así un pouco especiais. Bueno, hai que traballar. Hai que traballar, é certo, hai que traballar. Quero saber se che gusta porque vai levar algo galego, que vai ser licor café. Ah, bueno, gustame bastante, entón. Además, a barbacoa é moi americana. Sí, sí, sí. Por hoxe vou na levar un pouquiño para Galicia. Moi ben, moi ben. E vou Ah, botar un botas pouquiño- a manteiga. boto a manteiga, así. Vale, vale, vale. Ves? Vale. Perfecto, que maravilla. Ves que fai aire, eh? Xa, vale. Vas machucar eso e Bueno, agora o machucado. agora o machucado. Ah, amiga. Poñémoslo así. Moi ben, moi ben. Isto é sabor puro. Sabor puro. Sabor puro. Qué rico. Unha maravilla. Eso vai estar Vamos a riquísimo, engadir eh. un pouquiño máis de sal. Oh. Así. Que pasada. E directa tamén para a parrilla. Facemos un boliño. Solo están quero, cocidas. solo Ahora quero ver, solamente solo que quero se ver como empapen tires. na Como salsa. tires. Quero ver como tires. Pues Aí así. está. Aí Aí vai. está, pamba. Os da casa, atención porque están cocidas. Este é o toque final, o toque para que quede ben. É o toque que lle ten que dar Elio ao noso programa e dicirnos se tes, de momento, algún favorito dos dous. Pues a mí gustame moito o licor café. Normalmente de sábado de noite, pero, bueno, hoxe... Pensa que non é noite, eh? Eli. Bueno, Eli. hoxe váleme tamén, mañana no traballo. Eli. Eli. Vai de parrilladas, non de bebidas o programa. Bueno, xa, pero vai na salsa, non? Vale. Pois nada, de Evapórase o alcohol. momento damos un mini punto. A Begoña Vázquez vouche pedir que vayas á zona de sufridores que te sentes despois chamate, ben, vale? vale, Veña, un moi ben. aplauso para Eli que está con nós con a volta co prato, maravillosa ela, maravillosa. Ai. Mira, cañotas. Oi, temos unha chamada moi importante, eh? Atención. Chamo a carniceira, imos a Santiago. Laura, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. A ver, Laura, estamos aquí debatendo sobre carnes, sobre churrasco, sobre Galicia, sobre as grellas, pero eu quero saber de onde sai a mellor carne para o churrasco. Las costelas, sin dúbida. Sen dúbida ninguna. Sin dúbida, sí. Bueno. Tanto de porco como de tenreira, a costela é o éxito sempre. E dos espetos, que che parecen os espetos á grella cando os fai a xente? Gustan ou non? Sí, están moi ben porque levan así máis salsiñas ou podes botar máis combinación, sempre podes xuntar con verduriñas ou así, sempre salen máis sabrosos. Que rico. Se tens que escoller unha salsa, que eres máis de chimichurri ou de barbacoa? De chimichurri. Pásache como a min, entón. Este mini punto vai para Xulio Mato, porque acaba de sumar o mini punto da salsa, pero a última e máis importante pregunta de todas, Laura, é carne de porco ou de tenreira? De porco. Falou unha carniceira, Galicia agora mesmo está dividida, porque eu son máis de tenreira, Laura é máis de porco. Non pasa nada, xa sabes, Laura, que podes vir cando queiras aquí ao programa, nós encantadísimos de que veñas e de contar coas túas carnes. Hombre, por supuesto, eu de contar con vos tamén. Un bico enorme, moitísimas grazas por chamar, vale? Outro. Veña. Graciñas a vos. Chao. Vamos ver como vai Xulio, porque fai moito tempo que non lle fago caso e teño medo de que me bota bronca. Non, non tengas miedo. Como vai o teu espeto? Pois mira, aí está. Sí, un pouquiño queimado, pero ben, non pasa Creo nada. que hai queimado. Non está queimado. Que lle estás botando? Que Claro, dixeches? estou juntando o allo perixel. o allo perixil que vou utilizar ahora como base para facer un chimichurri. Ajá. Vai ser a mí esa así. E aquí, por iso te chamaba antes, pero non me fixeche caso, Ah, e aquí teño uns boniatos hola. que estou... que Eso cocín. ten un toque doce que está Claro, boísimo, tamén os cocín e agora estou nos rematando aquí na parrilla. Sí, sí, Este é sí. primo irmán da pataca. Sí. Entón, por variar un poquinho, e tamén lle estamos dando un poquinho deste
deste aceite de allo, perexil e aceite. E un Moi poquinho ben. de sal. Moi ben, É unha maravilla. moi ben. Que bo aspecto Non ten. che poño mala cara, É Non che poño mala cara. curioso como a graxa fai que prenda lume, verdad? Sí, A parella, sí, o sea, a sí. grella, é unha Por eso cousa que ten que subir arriba de todo, porque senón chamuscame. Si non queima, Bueno, pois, señoras e señores, xa sabedes que a nosa cociña é famosa polos seus excelentes produtos, pero tamén polo sinxelo das súas receitas. Por iso, con moi pouco, argallamos unha festa. Hoxe, por exemplo, celebramos o noso aniversario cun churrasco. De que? Pois de porco, vacún, polo. Nas carnicerías galegas temos do mellor o superior. E calquera delas enche de alegría unha grella. Polo visto, este asunto dos churrascos ten moito que ver coa emigración á Argentina ou Uruguai, onde aprendemos pois sobre o tema un pouco bastante, digamos. Dende hai 50 anos, asadores e churrasquerías agroman á beira das estradas galegas que non ten traza. Ademais, se estas carnes lle arrimamos unha salsa ben feita, unhas patacas e unha ensalada de leituga, ou que queirades, calquera cousa que vos preste, pois xa temos unha boa trole. De todos os xeitos, moitas grazas por acompañarnos, señoras e señores, porque xa somos máis de 5.000 seguidores no A Voltas co Prato, os platters, así que xa sabedes que tedes que continuar seguíndonos en @avoltascoprato, aí temos todas as receitas penduradas e pasamos dos 5.000, Quen non lo ia dicir cando abrimos o noso Instagram e cando empezamos este programa? Moitísimas grazas a todos e a todas por estar aí, e grazas tamén a Begoña por facer o que fai, porque é maravillosa, Begoña. A ver, que maravilla estar facendo, Bego? Un ano... Que duro. Un ano de amor ou un ano de agobio? De todo, eu creo que foi... Un pouco de todo, un pouco de todo, pero foi super divertido. Non sei, Xulio, se Xulio tamén sinte que hai un ano de amor ou un ano de odio entre nós, Xulio, que hai? Amor. Esa cara non é de amor. Sí, o que pasa é que ten un calor. Está pasando Pero é mal. amor. É de amor, é de amor. É de A verdade amor. é que o pasamos moi ben, divertímonos, e a xente eu creo que o sabe. A xente que nos ve eu creo que o sabe, nós pasámoslo moi ben aquí. Veña, Begoña, vamos. Veña, que te quero explicar. Quero que aprendas algo máis. Salsa barbacoa Veña. con cola Caseira. caseira, Con cola e con licor café. e con licor café. Mira, Era o que lle gustaba a moi él. sinxelo. A ver, eso é tomate, non? Tomate Triturado. triturado, medio kilo. Vale. Un refresco de cola, máis ou menos un vaso, está un poquinho máis. Vale, pois un vasiño de refresco de Vale, cola, fixadas ahora, burbullas. Vamos a botarlle zume de laranxa Mi madriña. dunha laranxa, vale? Unha laranxa inteira. Exacto. Ahora vamos a Vale. botar sobre uns 150 gramos de azúcar. Ajá. Así, 150 un gramos pouquiño de mel. Este leva varias cousas, pero é moi fácil. É moi sinxela de facer. Pero vai ser doce, Vamos, o sea, vai ser é moi unha, doce. claro, a barbacoa é doce, non vai ser moi doce. Hola, que pasada. E agora, mira, licor café, Ai, vai. coñá, E todo isto xunto vai todo quedar isto ben. xunto, xa verás. Vai te sorprender. E un pouquiño de sal. Voy Moi botar o maravilla. tomate concentrado, Tamén, tomate E vai. concentrado. E aí vai. Pero escoita, ti crees que nas fábricas de salsa barbacoa en América, Tú verme a min pinta de fábrica? Non. pero de fabricar cousas moi ben, sí? Sí, e mira, e agora vou a cociñar Aí está. tamén, na brasa. Non me fastidies. Sí, así, mira. Ei, onde mellor se cociña? Bueno, Isto é cociña ancestral. Isto é cociña Claro. ancestral, sí que é, sí que é. Ves? Entón, eso aí, depende do calor que teña, por máis ou menos, pues, sobre 40, 50 minutos, ten que reducir moito e ten que parecer que ten a textura do mel. Xa está. Salsa barbacoa de Ríos. Exactamente. Ancestral. No voltas co prato. Que maravilla. De verdade, que maravilla. Eu creo que podemos facer a pregunta de concurso, Bego. Veña. Xa que estamos. Veña, vamos alá. Con que salsa acompaña Begoña Vázquez o seu churrasco? Barbacoa. Sí, non? Barbacoa, sí. Podes decir, si nos din barbacoa ancestral de Ríos, Xa, eso é un doble, Iso triple é, premio, xa non podría sei. ser 300 Teñen que vir ao premios. programa, se dicen eso. sí, si din eso teñen que vir ao programa. Non, a resposta é para os 50 euros. Barbacoa. Con que salsa acompaña Begoña Vázquez o seu churrasco? 664 48 349 e marchamos con Xulio Brasas. Un ano de brasa, Un ano de brasa. eh? A brasa túa, Brasa, sí, é a Sí, túa. Tamén puxera moxe, pero Sí, levo aturando túa sí, tempo, sí, sí, sí. Bueno, mira que ben este airiño ahora. É verdade, oi, que fresco, Chegache como un soplo de aire fresco. Por eso. Bueno, mira, A ver, mentras ti estás aí enredando ca salsa de refresco de cola, entendes? Eu que teño aquí faz? os espetos. Xa os Moi ben. separei do lume porque xa os teño casi listos para que se manteñan quente. Teño os boniatos. os meus boniatos. E aquí Ajá. teño unha salsiña que lle botei un poquinho de ceboleta. Vou facer unha vinagreta. Vai ser unha vinagreta Un isto, poquinho eh? de ceboleta e despois mira o que teño aquí. 1,
Espera, vinagreta ou chimichurri, que vai ser? Non, vou facer primeiro unha vinagreta e despois un chimichurri aproveitando o aceite de ate. Vou facer dúas salsas, hecho dixen. Pero como estás pendiente da salsa do refresco de cola, Ves a tope. non me atendes tú. Ou se ven a tope, non te Veña a celes. tope, pero non me atendes. Non te celes, Estás ben? Estou ben, estou ben, Queres que estou che dé un biquiño? Veña. Aí está, estás Entón, ben? sí, ahora sí. Todo ben, a vida ben, en xeral. Ahora sí, ahora sí. Madre Contache. mía, menudo Mira, celos sí, contame, colles. Como lle Conta. chamas isto? Es a chile, non? Son chiles, un vermello, un amarelo e un Pero e un eso non vai verde. picar moito. Non pica moito, porque así cando se secan pican máis, espero. Mira, Vale. un pouquiño de perexil, botámoslle aquí no meu... Estou non botando neste bote, porque faime moito chiste, vamos a No botar... bote que hai, Xulio. Hai ceboleta e os chiles. Pero que che estou Ceboleta e contando? chile xa están cortados. E un pouquiño de vinagre, Ah, vale, xo cortaches. un pouquiño de vinagre... Claro, xa cortei mentre E ti botache atendías. ore perixel, e botache un pouco de vinagre. E agora voulle botar un pouquiño de aceite, Madre, e agora voulle está botar un pouquiño de sal... É unha vinagreta que lle botas aceite, sal e vinagre. Sí, Pois eso- pero vai picar. Eso, pouco, que pesado. Un airiño. E agora metemos un meneo para emulsionar. Podo darlle un? Veña, dalle, Venga. ti valle dando, pero que emulsione ben, Qué ricos son los bistecoles fritidos con... ¡Churrasco! ¡Churrasco! Churrasqueando na cidade. Alta calidad. Mira, xa limpei a... Se limpou. Xa limpei. Bueno, Ya está, entón xa mira temos como emulsionadillo, emulsionou moitísimo. Emulsionou. Emulsionou. Unha vinagreta mía que ven a recende. Queres la probar? Ostras, A ver se como pica ou abre, non pica. como abre. Home, claro. Guau, como abre... É un A ver. broncodilatador natural. Guau, está buísimo. Outro besito. Así. ¿Ves? É moi buena, Dios. Flipas, Bueno, primeira, segunda, temos o aceite. E outra salsa, veña? Aceite, allo e perexil, vale? Mira, botámoslle un pouquiño de orego. Aceite, allo, perixel. Isto vai ser o un chimichurri de toda a vida. Unha pizca de orego. Eu botolle, gustame botarlle para que teña un pouquiño de textura. Aceite, allo, perixil, unha pizca de ourego e agora estás picando ceboleta. Sí, un pouquiño, unos trozos así de cebola. Hai que decirlle á xente da casa que o chimichurri é fundamental en calcar churrasquería. Eso é. Ti chegas a unha churrasquería a miña receita de chimichurri. que non, eu non sento cátedra con isto, porque en cada restaurante hai unha, en cada casa hai outra, vale? No, e despois a verdade é que hai xente que vai só polo chimichurri. Eso é. Mira, este é un pouquiño de pimentón picante, que me gusta a mí que teña un pouco. Un pouco, día. No, este é Un doce, pouco. botelle un pouquiño de picante. Vale. Vale. Chimichurri de Silleda. Isto que quede, gardámolo, Juan. No, de silleda non, este é meu. Vale, chimichurri da casa de Xulio. Un pouco de orego, botolle un pouco de vinagre tamén, que me gusta botarlo. Si, ti vinagre non escatimes con ela. No, porque a acidez Sí. contrasta moi ben ca carne á parrilla. Moi Entón, ben. como temos un pouquiño de vinagre, me abrí botar tamén un pouquiño De limón. de limón. Isto trituramos todo e temos unha Isto vai estar salsa buísimo. que está Iso vai estar espectacular. riquísimo. Eu creo que hai xente na casa agora mesmo que lle está dando unha volta, Home, Está lle dando unha volta a pois Galicia. esperemos que non. Pero de gusto. Ah, de ben. De gusto, Pois. veña. Voute Mira. deixar. Marcho con Begoña que Perfecto. vai triturar. Veña, vamos con Begoña Vázquez. A ver. Ei, vai. Hola. Que iso? Mira, aí que Bueno. Mira isto, Galicia, mira isto. Precociñada, precociñada. Mira iso. Mira. Mira iso, A ver. Mira, mira, de metela na brasa, fai antes a caramelización, o metela co papel de aluminio, ves? Entonces xa temos lista. Costela de porco a medio cociñar e feita na brasa, literalmente. Na brasa, Queima, ademais. Queima, non? Sí. Queima. Está un pouco queime. A ver, Ahora que vou botar a miña salsa barbacoa ancestral de Ríos. Vale, Vale, ala, que pasada, que mira, que boa pinta ten. Entón, vaslle botar a salsa barbacoa e despois vala volver meter aí. E vou na volver a meter, Ah, vale. por nada, outros 15 minutiños máis ou menos, mira. Imos coa salsa barbacoa de Ríos, señoras e señores. Aí Aí vai. Mira, Buah. cuánto reduciu, ves que pintaza, mira. Sí, quedou moi pouca. Ves que rica. Isto, recordemos que a salsa tamén se fixo na brasa, Na brasa, sí. Bueno. Ben pintadiña. Mira, aí estamos. Bueno. Espera, eu creo que a xente na casa está alucinando, está chamando Mercedes, vamos falar con ela. Mercedes, que tal? Boa tarde. Hola, A ver, Mercedes, ti estás vendo o que estamos facendo hoxe aquí no programa? sí, A ti imagino que che gustou o churrasco. moito. Vale, e algunha vez viras facer o churrasco como o fai Begoña? Pois no, a verdad que no. Eu, mentre non sexa churrasco ao forno, que eu non como, se é ao forno como, pero así como, Así Así como. como. Oh, Mira, é unha agora maravilla. vai Que? para a brasa xa. Sí, Vale. vai para a brasa, Aí, claro. sí, A xa rematar está. de facerse. Rematar de facerse, exacto.
Bueno, Mercedes, pois aí vai a pregunta de concurso. Veña, con que salsa acompaña Begoña o seu churrasco? Barbacoa. Moi ben, 50 euros. 50 euros. Gracias. Pois mandamos un bico moi grande, Mercedes, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Gracias. Veña, un bico grande. Chao, chao, chao. Begoña, vou falar coa convidada, vale? Moi ben. Importache? No, Quedas vai, aquí ben? sí, Estás sí. ben? Xuli, ti tamén, non? Sí, perfecto. Pois veña, marchamos falar coa convidada da Volta Esco Prato. Hola, Eli, que tal, como estás? Hola. Vou me poñer aquí ao teu lado, Vale, Aquí moi ao ben. seu carón. Ai! A ver, como estás? Ben. Sí. Como estás vendo a situación da barbacoa galega? Va avanzando, sí. Vai avanzar. Sí, sí, sí. A mí sorprendeume moito o da salsa de Begoña, O da salsa. E además meteulle máis cousas que o licor café. Que levaba Coca-Cola. Mel, tamén lle meteu. Que máis lle meteches, Begoña? Zume de laranxa. Zume de laranxa. Tomate triturado, un pouco de sal, un pouco de pimenta. E coñá, un poquinho de coñá. Ah. Lista. Que tens que dicir eso? Bueno, ten boa pinta. Pero, sin embargo, creo que Xulio está facendo tamén unha cousa moi guai, que é uns... Bueno, e os cheiros uns pequenos. da súa barbacoa, Veñenche, verdad? chéganme máis. chéganlle entón. aquí. Cheira ben dende Bueno, aquí. pois, Eli, non queda nada para que probes, así que en 2 minutiños chamote, vale? Vale, Un aplauso para Eli, que está connosco e ben de Galicia, pero é de New York. Un aplauso para ela. Gracias por estar connosco, veña. O palo. Ala, opa. Xulio Mato, Lolo. Gustaba máis eso que... Xulio Mato. Gustaba máis eso que o de brasas, Lolo. Xulio Mato. Bueno, mira. Lolo. Bueno. Mira, me caendo o pantalón ao ver isto, Mira, espetos Dáseme de polo, choriciños, criolliños. Mira, aquí temos un pouquiño do chimichurri. Que está moi bo, Eu non sei. Estálle botando por riba a salsa chimichurri, estálle botando tamén a vinagreta que Vamos fixeches botar un poquinho de chile. Mal. Ai, E queda super... Isto que lle dá, No, xa. dalle frescor. xa non me tens que dicir nada. Non me tens que E dicir sabes nada. para que sirve tamén? Para mollar pan. Os que Pa mollar pan. Os que somos Eh, panorras, como é. É para repartir 50 euros. Tamén. Veña, vamos alá. De que é a vinagreta que fai Don Xulio Mato? De que é? A vinagreta de chiles. Xa está, De chiles. xa me vale. De que é a pues vinagreta? De chiles. 664 4834 19, 50 euros en xogo, chamade. Ti estás listo xa para probar, Esto, non? Para... mira, xa librei un espeto. Vale, para que está poda probar arreglando Eli. outro. Vamos ver como vai Begoña mientras tanto, que creo que está rematando, veña. A Aquí ver, estou. Bego. Bueno, Mira, eu xa morro aquí hoxe. aquí está, xa está lista, mira. Mira que maravilla. Eu xa cumplín un ano de programa, Que sinxelo. churrascada, acabouse. Mira que sinxelo. Bueno. Aí vai. Costela de porco, mira, é que se desfai do Faise do ben feita que está. ben feita que está, con salsa barbacoa ancestral De Ríos. De Ríos. Mira, desfai. Aí vai. Hola, mi madriña. Mi Voy a madriña. sacar esto. Aí está. É que vos non sabedes como cheira isto, Non sabedes como cheira isto, cheira de maravilla. O cheiro vai cheiro aquí, Mira, vou levantar a Liz, vamos ir para lo e vou levantar a Liz porque isto vai ser maravilloso. Liz, por favor, levántate, vamos ir á zona de probar, que é esa zona de aí. Colócate aí, por favor, Liz, eu vou poñer aquí. E os nosos compañeros van ter que poñerche aí a comida. Como estás? Bueno, hoxe non comí moito a mediodía, entón teño ganas. Non comiches moito a propósito. Claro, non? sí. Bueno, eu sei que tens moitísima comida aquí, pero tens que comer un petisco de cada. Vale? Sí. Veña, vai probando de Xulio Mato, que xa o tes aí diante e ten un aspecto maravilloso, Vamos alá. E mentras tanto, Polo. repartimos cartiños. Imos alá. A ver se non quemo moito. Hola, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Non és Alfonso, ti? Soy la madre. Ah, vale, esa non... Vale, pois a nai de Alfonso. Veña, a nai de Alfonso. Veña, boas tardes, que tal? Como estás? Como te chamas? Rosa. Rosa, todo ben? Todo bien. Bueno, pois Rosa de Ourense, por 50 euriños. De que é a vinagreta que fai Xulio Mato? De chilis. Moi ben, 50 euros que marchan para Ourense, Rosa. Moi ben, de todos os xeitos, se quería falar Alfonso tamén podía, A ver, perfecto. Vale, non pasa nada. Rosa, Alfonso, cando que irades, podedes vir ao programa, vale? Vale, por moitísimas gracias. Nada, gracias a vos por chamar e por ver o programa. Un bico grande. Igualmente, Chao. gracias. Hasta loguiño. Chao, Chao. Ai, Eli. De New York City. De New York City. Cociñeiros, voume poñer aquí no medio. No, claro, tranquilos, con tranquilidade, Programa de aniversario, programa grande do A Voltas co Prato. Qué raro deste lado. Vente pa aquí, Sí, vente raro pa deste aquí. lado.
Hoxe foi un día moi especial para nós, verdad? A verdad que sí. Porque facemos o noso primeiro aniño, un día tamén especial para Eli, pero Eli ten toda a presión dos Estados Unidos de América e de Galicia por dicirnos cal é a mellor barbacoa do Voltas co Prato, así que, Eli, despois de todo isto, quen gañou a Voltas co Prato do día de hoxe? Xulio. Xulio Mato con súa espetada! Don Xulio Mato! Bueno, señoras e señores, para nós foi un auténtico placer facer hoxe barbacoa. Eu creo que algún día que outro tamén teremos grella aquí no Voltas co Prato. E tenme toda a pinta, mira como se saludan xa, parece que se levan ben e todo. Que va. Nos marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega, vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato. Agora, a comer churrasco. Adiós, Galicia! Chao, chao!